Bueno, pois acaba de rematar a gala, a segunda gala dos premios youtubeiras e youtubeiros a de 2018. O tema é que fago este vídeo para seguir recomendándovos a todos aqueles que tendes pensado gravar vídeos e demais para internet, pois que o fagades, e o fagades en galego. É unha magnífica forma de expresarvos e ademais de, pois eso, de axudar a lingua galega a normalizarse e a estender o seu uso e todas esas cousas que a verdade está necesitada de. Eu vou seguir aquí retransmitindo sempre que boida. E nada, veña, chao, agur, pasade ben.